O alcalde Santiago Freire anunciou a adxudicación das obras de construción do novo inmoble para o Museo do Mar. Cun orzamento de 564.000 euros, a actuación que será realizada pola empresa Construccións Iglesias Mera virá dar resposta a unha bella demanda da veciñanza. Entendemos que esta era unha bella demanda e que este colectivo leva feito un importante traballo ao longo dos últimos anos de promoción, de difusión dos distintos elementos que compoñían ese Museo do Mar antigo e, por tanto, esperamos que unha vez que este rematada esta obra, pois teñan unha resposta axeitada á súa pretensión. O proxecto acumulaba unha demora importante debido ás actuacións de protección necesarias ante o descubrimento dos restos da antiga muralla, que fixo que houbera que sometelo a consideración de patrimonio en varias ocasións. Esta licitación retrasouse durante moitos meses como consecuencia das distintas autorizacións que hubo que tramitar ante patrimonio e tamén como consecuencia desa excavación e dese control arqueolóxico que hubo que facer nesa zona. O novo inmoble suporá tamén unha importante mellora no aspecto da fachada marítima da vila. Contará cunha superficie total construída de preto 2.200 metros cadrados, con planta baixa, dúas plantas altas e unha baixo cuberta. Esta actuación que se vai a desenvolver ao longo dos próximos meses vai a supoñer que na planta baixa do edificio se poida recuperar e poñer en valor eses vestixios da antiga muralla de Noia. Esa planta baixa, digamos, tería unha finalidade museística máis vinculada ao que a posta en valor da muralla e a exposición arqueolóxica. Na primeira planta, na segunda e na baixo cuberta do edificio, pois sería a exposición do Museo do Mar. Eses elementos que serán seleccionados por parte da directiva, do presidente da entidade e da directiva, seleccionarán aqueles elementos da totalidade deles que teñen para expoñer e configurar o contido dese museo. Dende o Concello apuntan a que, de cumprirse os prazos establecidos, o edificio podería estar xa operativo no próximo verán. As obras de remodelación e ampliación do Museo do Mar Nollés serán financiadas grazas a un acordo entre tres administracións: Concello, Deputación da Coruña e Xunta de Galicia, a través do GALP Costa Sostible.